O que nos comentan o sector turístico é que xa hai un índice moi alto de reservas para esta data e que o precio medio está por encima dos 125 euros no que atinxe as reservas, o cual pois, tamén nos dice que vai ser un bo ano. A rendibilidade dos hotéis está medrando un 7% desde o ano 2023 e tamén os ingresos están medrando. O ano pasado foron casi 470 millóns de euros. Creemos que coa eclipse e coa trayectoria que leva o turismo galego no que intervén a internacionalización con máis de un 30% de visitantes estranxeiros, pois vai ser probablemente o mellor ano turístico da historia de Galicia en termos económicos. Atendendo ao volume de reservas que hai na actualidade, pois creemos que pode ser superior ao 30% do volume de visitantes que se rexistre no mes de agosto. Creemos que, ademais, a eclipse vai ser o grande escaparate de Galicia. Non só ese día, queremos aproveitar que vai haber moitos visitantes estranxeiros, que Galicia vai estar no foco tamén dos medios de comunicación, porque é un dos mellores lugares para avistar este fenómeno astronómico, e iso nos vai permitir, pois, bueno, que sexamos un escaparate pois, para que despois da eclipse pois, a xente poida repetir, volver a Galicia xa buscando outro tipo de produtos ou outro tipo de experiencias.